Boa tarde e noite a todas e a todos os presentes. Grazas por concurrir a este acto organizado polo Social da Mariña. Como sabedes, o foro, dende a súa orixe, ven realizando actividades que teñen que ver sempre na promoción e defensa dos dereitos sociais e os valores democráticos. De feito, a súa razón de ser ben motivada precisamente polo ascenso da ultradereita no mundo, na Europa e no Estado español, onde un grupo de persoas puxémonos hai un certo tempo xa a reflexionar sobre o que implicaba ese avance da extrema dereita a nivel internacional e estatal aos dereitos democráticos, aos dereitos sociais e ao propio sistema democrático. É unha ameaza palpable. Hoxe podemos empezar a contrastar tamén no Estado español con gobernos de coalición de determinadas comunidades autónomas e concellos, que implica unha involución, un retroceso en materia de dereitos civis e de dereitos sociais. Bueno, o foro ven, en consecuencia, organizando diversos tipos de actividades, como ben sabedes, actividades que tiveron ao longo do ano anterior, bueno, este, o anterior e o anterior, sobre vivenda, sobre sanidade, sobre saúde mental, sobre servicios sociais. De feito, comenzamos precisamente a actividade do foro neste mesmo local con unha palestra sobre servicios sociais, tanto residentes, centros de día, sobre alimentación, sobre enerxía, etc. Digamos así. Hoxe, despois da planificación e das reunións do foro, decidimos comenzar un ciclo alrededor da memoria histórica. Un ciclo que vai a ter a súa continuidade e o seu desenvolvemento fundamentalmente no exercicio 2025. Este sería o primeiro acto que celebramos con respecto a isto. E decidimos, comenzaron na localidade de Foz. Sabedes que normalmente cambiamos de localidade, o foro ten presencia na práctica totalidade das localidades da Mariña, e imos de alguma maneira rotando. E o facemos acompañados por Lourenzo Fernández Prieto, que vai impartir unha charla, unha conferencia, como sempre con coloquio, como é habitual no foro, sobre verdugos invisibles e víctimas coñecidas. Todos sabemos que hai víctimas coñecidas. Os traballos de investigación centráronse fundamentalmente nos últimos anos, nas últimas décadas, precisamente nas víctimas, pero un grupo de investigadores, un grupo de historiadores, entre eles, e en boa medida, me atrevo a dicir tamén, capitaneados por Lourenzo Fernández Prieto, pois deciden poñer o foco nos verdugos, donde hai asesinado, hai asesinos, donde hai tortura, pois hai torturador, etc. E os verdugos, os autores do golpe, os autores do relato que de alguma maneira invade na sociedade con respecto ao que aconteceu naquela época, en canto a guerra, os dous bandos equidistantes, iguales, de alguma maneira, en canto a comisión de atrocidades, que non é certo, e a propia construción da dictadura é obxecto, digamos, da palestra da mão de Lourenzo Fernández Prieto, que, como sabedes, é catedrático de Historia Contemporánea na Universidade de Santiago de Compostela, é especialista en Historia Agraria e, ao mesmo tempo, tamén un investigador deste período que vamos a falar. El mesmo define que vamos a falar de un asunto incómodo, dun tempo incómodo e dun enfoque incómodo. Eu non vou entrar en consideración neste sentido, el mesmo se o vai a facer ao longo da súa charla, ao longo da súa intervención, e dando un pouco a explicación dos traballos, tamén dando conta dos traballos que se ven realizando a nivel de investigación de diversas facultades e por parte dos diversos historiadores e historiadoras. Bueno, un pouco, Lourenzo Fernández Prieto tamén, independentemente da cátedra, da súa especialidade, desde legal, tamén se dedicou a esta temática
E, de feito, sabedes que, moitos de vos, vosotros sabedes que dirixiu e coordinou o proxecto Nomes e Voces, proxecto que nosotros moitas veces recurrimos cando queremos saber algo sobre as víctimas do período fundamentalmente do 36 ao 39, non? É un proxecto que saliu daquela do bipartito, Consellería de Cultura, daquela representada como conselleira por Ángela Bugallo, non recordo mal, e que de alguma maneira propiciou a asinatura dun convenio entre as universidades e a comunidade autónoma para desenvolver unha serie de traballos, entre eles ese proxecto de Nomes e Voces, ao que hoxe recurrimos moitas veces para traballar. Hai un traballo importante aí, que mesmo que nos pode explicar, que se levou a efecto non sin atrancos ás veces e que deu este resultado. Agora, de alguma maneira, o que se pretende é completar a visión, ter unha visión máis global, non fraccionada do que foi aquel. E por eso se pon un pouco nos verdugos, digamos así. Vivimos, e os que de alguma maneira participamos en actos de memoria e demais, pois nunhas épocas que nos preocupan. Incluso recentemente, na semana pasada e demais, asistimos a discursos do propio Congreso dos Diputados onde se pretende de alguma maneira dulcificar e blanquear o que foi a dictadura franquista. E somos conscientes, a maioría, de que temos unha certa edade máis, de as consecuencias que pode ter consigo precisamente o acceso ao poder dunhas formacións políticas que aspiran e que son regímenes, ou aspiran a constituir regímenes totalitarios. Bueno, eu non me vou a estender máis sobre estas cuestións. De alguma maneira vamos a asistir, faremos despois, como sempre, un coloquio e eu, agás que haxa alguna cousa que me esqueza por aí ou que acerque directamente, daríalle paso xa a Lorenzo Fernández Prieto para que nos diga o que... Gracias, Chuto. Bueno, pues moi boa tarde e bueno, é un placer para min estar aquí, entre outras cousas porque hai moitísima xente achego, verdad? Sí, claro. Hai moita xente amiga que xa saludei e outra amiga que aínda non saludei, pero que estou vendo desde aquí tamén. Incluso xente que facía moito tempo que non vía e que me alegrei moito de ver, non? Amigos e amigas. O que pasa é que justamente polo tipo de... polo carácter que ten o foro, e porque a min me reina tamén o asunto, quería empezar recordando que hoxe, en fin, temos que recordar a unha persoa, a unha muller de Viveiro que foi asesinada, que se chama, creo que Roxán Soares, e, bueno, eu creo que non podemos empezar nunca estas cousas sin facer mención a este tipo de asuntos, ¿no? Porque nos petan directamente e teñen que ver xusto con isto do que estamos falando, que ao final é iso que chamamos a liberdade, ¿no? Que era o máis, podía decir, na dictadura, contra a dictadura, a peor palabra que se podía utilizar era liberdade. Bueno, eu creo que isto ten que ver tamén coa liberdade das mulleres, moi especialmente, e coa vida das mulleres. E diso vamos falar hoxe, de liberdade de vida, ¿no? Procurei non estenderme demais, aínda que o asunto creo que o merece. Escoítase ben? Sí, se non achego máis, pero... Sí, achego máis. Vale, é que tamén me gustaría erguerme, pero non podo. Eso... Vale. Quero falar en realidade de dous asuntos, non? De dúas conclusións das investigacións que temos, pero empezo polo final, para dicirvos de que quero falar, e logo intentarei falar de todo isto. Quero darvos conta de que os que perpetraron a matanza do 36, do 37, do 38, e logo seguiron, pero xa de outra forma, adquiriron conciencia do que fixeran. E isto é algo que non sempre se pon encima da mesa, pero creo que hoxe podemos, o manexamos como hipótese, porque claro, non sabemos que conciencia tiñan. O que sí que sabemos é que fixeron cousas que parecen demostrar que tiñan conciencia clara do que fixeran. E o outro
que ten que ver con esta investigación sobre os verdugos, que non é exclusiva nosa, por certo. En fin, por aquí está Carlos Nuevo, que tamén traballou no asunto e publicou, e hai colegas en Navarra que tamén o fixeron, e hai un xiro perpetrador que se está producindo nos últimos 10 anos aproximadamente, non? E a outra cuestión é que en realidade tardamos moito todos os historiadores e as historiadoras non en saber que había verdugos, senón en estudalos, en indagalos e en investigalos, non? E a outra hipótese que estamos formulando, e que eu creo que é unha boa noticia que podemos traer do pasado, é que en realidade os verdugos, contra o que nos contaron, contra o que nos dixeron, contra o que está mesmo na memoria, e polo tanto é discutible, e a mellor despois o discutimos, os verdugos foron poucos, non moitos, foron poucos. Sempre que digo isto, a xente entende que o que lle digo é contrario a todo o que sabe, contrario a todo o que lle contaron e contrario a todo o que cree. Pero como non é un asunto de creencias, sino de indagación, deso é o que imos a falar. Outra cosa foron os executores, e outra cosa foron os colaboradores, e outra cosa foron o que pasou durante 40 anos. Pero en xullo do 36, agosto, setembro, outubro, novembro, ata o mes de maio do 37, que é cando vemos en nomes e voces que está o pico da matanza en Galicia, outra cousa no resto do Estado, os verdugos foron, e además por razóns moi doadas de explicar. Bueno, por eso lle puxen este título, Verdugos invisibles de víctimas recoñecibles, e entro en fariña, seguindo a orde que teño para non estenderme demais. Digamos que o que queremos, e isto é un traballo colectivo, que xa digo, logo irei citando algunhas persoas que traballaron neste asunto con nós, pero outros traballaron de outro sitio, o que queremos é introducir unha nova ollada para facer un novo relato do pasado incómodo, porque casi todo o que temos en realidade non é noso, e iso é un pouco tamén o que quero que vexamos, non? A pregunta de investigación que nos fixemos parte precisamente do coñecemento das víctimas, efectivamente, e da pregunta sobre as víctimas. E a pregunta é... Digo que a pregunta que nos fixemos foi quen os matou, e por que os mataron, e por que tuveron que matar a tantos. Son preguntas que non nos facemos, porque como todo o mundo sabe que mataron moita xente, pero temos que facernos esas preguntas. E con elas, quen foron os verdugos? Cantos? Que foi deles? E onde estivo o engano? Porque ata a segunda década do século XXI non conseguimos falar deles. Xa sei, vos diredes, sí que falamos. Sí, falastes nas cociñas, e nos velatorios, falastes nas tabernas, e nos bares, pero non se falou do espacio público. Falouse en algúns sitios, logo veremos tamén que o recordarei do mellor camiño igual. Logo está esa outra pregunta, se os verdugos foron conscientes da magnitude do seu crimen e do carácter do seu crimen. E logo, bueno, pois con novas preguntas e novas fontes buscamos precisamente esa outra cara das víctimas. É dicir, non pode haber víctimas sin verdugos, pero aquí sí houve víctimas sin verdugos. Levamos 25 anos desde que se abriu a fosa de Priaranza do Bierzo e non se pregunta polos verdugos. Ou algún episodio, tamén o veremos. E como xa avanzaba, descubriremos que o pasado incómodo ten bastantes sorpresas, non? Se o pasado ten sorpresas é porque alguén quere agochalas, non? E quen quere agochalas é que ten o poder para facelo, e que tiña poder para facelo xa sabíamos quen era. Nós non o tiñamos, desde logo non durante 40 anos. E despois, depende cando, como e con que. Bueno, e logo algunhas conclusións. Pero antes de seguir, bueno, guíome bastante tamén polo meu colega Antonio Míguez, que digamos que máis e millor traballou esta cuestión, non? Incluso mellor que a min, e citarei tamén a outras estudantes que xa non son, que xa son doutores que fixeron teses, e aquí reúno un pouco as conclusións de todo isto, non? Pero digo que antes de empezar vos quero facer unha pregunta, e é moi simple. Si poderías decirme quen son e cando foi isto? Que non sepa que non o diga, senón non funciona. Quen credes que son? Quen diríades que son? Non, non é en Pontevedra.
Sempre se produce o mesmo silencio porque todo o mundo sabe que isto ten trampa. Pero ao final alguén vai ter que decir quen cree que son. De que bando son? Perdón? Republicanos. Republicanos. Quen dixo republicanos? E por qué? Porque o sabe. Por qué? A veces pensaba que uno podía ser Prieto, a la izquierda. No. García Oliver, a la derecha. No, que va. María Pita. Ese sí, bueno, pero os que o sabedes non o digades. Claro que alguén ten que sabelo, que aquí hai xente moi culta. Pero isto é unha cousa de especialistas e aquí hai especialistas. Efectivamente, isto é a Coruña. Isto é o 14 de abril de 1936, é a tribuna de autoridades e todos foron fusilados. Vale? Todos. O que se parece a Prieto é o alcalde da Coruña, Suárez Ferrín. O seguinte é Salcedo Molinuevo, o que diríamos despois o xefe da octava rexión militar, vale? Que daquela chamaba o general de división, o general da división con sede na Coruña. A seguinte, Juana Capdevielle, que seguramente vos son o nome, que é a muller do que está ao lado, que é Carballo, o gobernador civil da Coruña. A él mataron cando colleron o goberno civil, despois de asaltar o goberno civil, vale? E a ela matarona, non sabe se estaba preñada ou non, son tamén os típicos rumores que logo se engaden ao mito, incluso hai descripcións máis escabrosas do que lle fixeron, lle puderon facer, ou da mutilación que puido sufrir, pero non sempre se corresponde coa realidade, ás veces sí, outras non. Era unha das grandes bibliotecarias con máis futuro ademais, facultativa de bibliotecas, unha muller, bueno, moi nova, pero moi notable xa, non? E o outro, de barba, é, alguén o citou xa, Caridad Pita, vale? Que é o xefe da brigada, o sea, o general de brigada, o segundo da bordo da rexión militar do noroeste, para entendernos, non? Todos fusilados. O normal é que a xente identifique esta foto, efectivamente, o que claro, vos sois moi listos, claro, non se fora de outro sitio, pero aquí o normal é que todo o mundo diga que son perpetradores. Eso me dixo unha antigua guerrilleira no Salvador, ¿no? Que lle poñía esta foto hai moitos anos e todo o mundo se quedaba calado e ela dixo, pero quen van ser? ¿Quiénes van a ser? Son los perpetradores. E non o son. E empezo con este paradoxo porque efectivamente todo o que sabemos é mentira e sobre todo todo o que nos contaron é mentira. Non reconstruir ese pasado é tan difícil como reconstruir esas capas xeolóxicas dun territorio, ¿no? Ou os estratos modificados e alterados dunha excavación arqueolóxica. E iso me leva a preguntar, de onde creedes que ven a memoria que temos? Dos libros de historia? Como se construiu esa memoria durante 40 anos? Quen a construiu? Hai memorias que son subalternas, hai memorias que son históricas, lle chamamos, e hai memorias que son democráticas, que é a que queremos ter hoxe. Pero a pregunta é se a memoria ten fundamento historiográfico. Hai moita historia da memoria, moita memoria na historia, pero como construímos a memoria? Como pudemos construíla nunha dictadura? Xa sabedes como se construiu. Vamos, aquí non hai xente de menos de 20 anos, ni siquiera de 30. A que memoria democrática aspiramos? Isto é o que socialmente nos parece importante a todos e todas, e tamén aos historiadores especialmente, non? Por lo tanto, a pregunta de investigación primeira é sobre os verdugos, que partes das víctimas. Non pode haber víctimas sin verdugos, como decía. No ano 2010, cando acabamos no Mes e Voces, xa fixemos este libro, no que xa non nos preguntábamos isto, pero sabíamos que faltaba algo, non? Aquí veu xente de Argentina, do Salvador, de outros lugares de Europa tamén, contaban experiencias semellantes, e ao final, os que viñan de fora, eran os que nos chamaban a atención a nós. Dicían, pero de que reconciliación falades? Pero
de que estades falando? Non entendían, visto desde Argentina non se entendía nada do que decíamos nós, nada. Historiográficamente falando e narrativamente falando. Bueno, antes se mencionou Nomes e Voces. Nomes e Voces foi un traballo moi intenso, por citalo en termos de, digamos, o diñeiro invertido en termos de traballo foron 46 anos de traballo seguido dun investigador, o meu muller, 46 anos traballando. Eso foi o diñeiro que gastamos, medido en fondos europeos, en contabilidade de investigación. Bueno, fixemos un traballo que está aí, vimos, en fin, pues, casi 2.800 causas militares, medio millón de páxinas. Solo buscábamos víctimas. Claro que atopábamos os verdugos, e claro que non éramos inxenuos, claro que sabíamos que había verdugos. Todo o mundo sabía que había verdugos. Fixemos as entrevistas, preguntábamos polos verdugos. E máis ou menos, en fin, a xente en Foz, en Ribadeo, en Reinante, todo o mundo sabe que foron os perpetradores. Pero os perpetradores non sempre foron os verdugos, ou non son os mesmos. Bueno, obtivemos moita información, un portal web, teses, libros, artigos académicos, sabemos moito das víctimas, quen eran, en que se ocupaban, onde, cando, cantos, pero por qué? A pregunta que nos facíamos ao final en 2010 era, pero por que os mataron? Que é unha pregunta inxenua, non? Porque claro, con toda a memoria que temos, e con todo o que nos levan contada, e con todo o que sabemos, claro, é a pregunta máis inxenua, máis simple. Fixemos un censo de víctimas, pero de quen eran víctimas? Da violencia política do franquismo, como se decía e se dice na historiografía convencional, de Franco. Eran víctimas de Franco, de un solo home, que, por certo, non foi elexido nin generalísimo, nin xefe de nada ata o 1º de outubro. É dicir, que durante todo o mes de setembro, todo o mes de agosto e todo o mes de xullo, que é onde está a gran matanza, non eran víctimas del, só. Pero que en todo isto apuntar sempre nunha única dirección funcionou ben. Por que as mataron? Por que tiveron que matalas? Repito e repetirei as preguntas. Foi un asesinato de masas, efectivamente. E todo o mundo sabía quen eran os matachíns. No Grove, en Santiago, en todas partes. O error, e además todo o mundo escribiu, está nas cartas, está en publicacións que se fixeron na Argentina. Nos calculamos así a grosso modo que o error entre quen foron os asesinos en cada lugar e a realidade está nun 20%. O sea, no 80% todo o mundo atina, incluso atribúe, digamos, máis mortes directas a xente que non matou directamente, pero sí colaborou. Bueno, algúns datos desta violencia masiva convén repasar, no conxunto do Estado español. As víctimas da guerra foron 499.000, pero o 30% do tempo da guerra, non da guerra, do tempo da guerra. Un 30% foron execucións sumarias e paseos, a gran maioría civís. Do 39 ao 45 houve 50.000 asesinados por execucións sumarias e mortos nas prisións, aínda que hai un xornal en Madrid que di que morrer nunha cadea no ano 41, despois de ser condenado a morte, mentre solo comías cebola, se te chamabas Miguel Hernández e morrías de tuberculose, que é un error decir que o asesinaron, non é un error. En toda Europa naquel momento se estaba matando de fame, tamén, por certo, en Chequia e en Polonia e uns anos despois en Holanda. Era unha técnica da matanza como outra calquera. Do 36 ao 45 houve 1 millón de prisioneiros, 1 millón, que pasaron polas cadeas e estuveron no sistema concentracionario e penal español, desde o primeiro que fixeron, que foi aí en Arnao, que foi o primeiro campo de concentración, que estuvo aberto hasta o 45, ata o último, que non sei onde foi. Bueno, sí que o sei, e vos tamén, nun sitio que conocemos como Valle de los Caídos, pero en realidade o campo de concentración de Cuelgamuros. En todo caso, se queredes ver hoxe un campo de concentración de republicanos, tedes que ir, como sempre, a Perpiñán. Igual que se iba a ver as películas subidas de tono, hai que ir a Perpiñán, a Ribesaltes, porque en España non hai ningún sitio donde se poida visitar un campo de concentración musealizado, documentado,
que a xente pode ir ali e decir, aquí estou o meu avó. Non, podes ir a Auschwitz, podes ir a Rives Altes, podes ir a Dachau, pero en España non. Outro dato, toda a violencia masiva, toda esa violencia masiva é de retagarda. Isto que nos contan sempre de, no, teu pai morreu na guerra, teu avó morreu na guerra. E a pregunta é, en Teruel? No, na Rochela. Na Rochela non mataron a ninguén, pero podía ser. No Furriolo, en Ourense. No Furriolo non había guerra. Na Ría do Barqueiro non había guerra. Nas curvas de Mondoñedo non había guerra. Non nos mataron, non morreron na guerra. Perseguíronos e mataron. E outro dato importante, a violencia de retagarda foi obra exclusiva de españois, non? Os italianos que estaban aquí asombrábanse, porque eles foron moi brutos, pero nunca mataran a tanta xente xunta. Mataran selectivamente. Os alemáns aínda non empezaran a matar, non empezaran. A noite o pogrom do Reich é no ano 38. En fin, logo pasan moitas cousas despois da invasión da Unión Soviética. E a conferencia de Vanese é no 42. Había campos de concentración en Alemania xa desde o ano 33, da posición interior dos socialdemócratas, dos comunistas, pero non empezaran a matar, non empezan de verdade a matar ata o ano 38. Aquí empezan moito antes. É unha precocidade española, sí? Pero non é porque nos reine matar, é por unhas condicións concretas que son ideolóxicas, políticas e de un contexto no que se dá o golpe de Estado. Quen matou a tantos e por qué? En historia calquera aproximación, igual que en calquera disciplina científica, o importante é o planteamento, a pregunta. E a cuestión é que esta pregunta non estaba encima da mesa, non? E non é doado formular a pregunta correcta e menos ainda formulala con xeito. Eu creo que a primeira persona que o formulou con xeito foi Antonio Míguez, non? Nun libro que fala da xenealoxía xenocida do franquismo. Para falar desto, non é o primeiro que fala de xenocidio, non quero dicir isto. Concepto que está aí utilizado, xa antes, etc. Pero el para falar desto, primeiro estuvo traballando en Nomes e Voces, logo tuvo que parar de traballar, porque non era capaz de seguir lendo tantos horrores, marchou a unha estadía na Argentina, ali entendeu como en Argentina debruzaban esta cuestión, logo estuvo en Londres con Paul Preston, e cando volveu, escribiu este libro, vendo todo isto desde fora. A pregunta que leva a isto que chamamos o xiro perpetrador, como decía antes, foi o resultado da investigación das víctimas, non? De entender a cronoloxía, a cartografía, as lóxicas, e de pronto nos demos conta de que no medio do ciclo da memoria, no que ainda estamos, ese que empeza no ano 2001 en Priaranza, non? Cando RMH inicia esa acción que a todos nos chama a atención e decimos, por fin, alguén o fai, por fin o sacan da cuneta, non? Pero reparamos, pois eso, cando levábamos 8 anos traballando nas víctimas, ou 6 anos traballando nas víctimas, reparamos que seguíamos sin falar dos verdugos. E que tampouco na investigación histórica estaban, non estaban no relato, non estaban na indagación, non estaban na pregunta. E eu sempre conto isto porque para mí foi como unha revelación. Cando estábamos traballando en Nomes e Voces, falábamos con moitas fillas, con moitas irmás que ainda vivían, con moitos fillos, e sempre decían o mesmo, non? É unha frase que todos coñecedes: o meu pai non fixo nada. Claro, non sabía que decirlles. Que lle dice a alguén que lle mataron ao pai no 36 e che dice: o meu pai non fixo nada? Claro, nós estábamos vendo os xuicios, vendo os paseos, vendo os porqués, vendo o número, a cronoloxía, a cartografía. Nuns sitios mataban, noutros non. Ata que de pronto, un día cunha señora me conta, e lle dixe: no, seu pai non fixo nada. Que o fixo foi que non matou. Que iba a facer seu pai? Seu pai era un concelleiro de Celanova. Vivía ali tan tranquilo, estaba no Partido Radical Socialista, ou no Partido Socialista, ou en calquera ou no Partido Galeguista, colleron e mataron. Seu pai, que iba a facer seu pai? Pero, conocedes, sabedes que isto está na memoria de todos, non? Meu pai non fixo nada. Bueno, iso é algo que se entende moi ben. Hoxe, por exemplo, cando falamos de ETA está claro, son as víctimas convertidas en verdugos. Aí o temos claro. Perdón, as víctimas convertidas en culpables. Pues aquí convertiron as víctimas en culpables a través de procedementos moi complexos, e moi longos, e moi demorados no tempo, tan fortes que penetraron
nesa memoria subalterna das familias. No ano 2010 houve unha actuación de Garzón, recordaredes, e un intento de imputación dos verdugos. Non é que nunca se falara dos verdugos. Houve tamén un cuestionamento xeral da transición xeracional. Queríase xulgar aos verdugos, e ao final o que se conseguiu foi que Garzón salira da carreira xudicial. Isto é un dato. Foi así. Pero tamén é así que todo o cuestionamento xeracional da transición por parte do 11M non introduciu tampouco os verdugos no relato. Non nos meteu. Se cuestionou a amnistía, cuestionou a transición, se falou do pacto do olvido, pero nin con esas se introduciu a cuestión dos verdugos. E a verdade é que, desde o punto de vista historiográfico, nada facía sentido sen os verdugos. Pero eran tabú. E á vez eran o que os ingleses chaman o elefante branco no cuarto. Porque estaban aí, todos sabíamos quen era, ou non. Non digo os verdugos de cada sitio, non digo os executores, digo os que tomaban as decisións. En varias publicacións empezamos a traballar este asunto, fixemos no ano 12, no ano 14, pois unha serie de traballos onde, para empezar, decíamos que había que deixar de falar de represión, que é un concepto que non ten que ver co que pasou. O que pasou foi, efectivamente, unha grande matanza, e iso moito máis que a represión. A represión era o que facía a policía nos anos 60 e 70, e o que está na nosa memoria antifranquista, pero aquelo é unha dimensión. Está na dos fillos, o que sufriron os pais ou os nosos avós é unha dimensión completamente diferente. Son as persecucións dos anos 30 no contexto do fascismo mundial. Entón, cara onde indagar, que foron os verdugos responsáveis? Chegamos por fin á pregunta, perdonade que vou en circunloquios e en xiros, pero sei a donde vou, ou creo saber. Franco, ese Franco retratado tantas veces por historiadores, asinando penas de morte, nunca sei se antes de comer ou despois de comer. O franquismo, abstracto. O franquismo, que é o franquismo? O franquismo do que discuten todos os historiadores sobre si é fascismo, falanxismo, novo estado, dictadura, que é o franquismo? Unha violencia indeterminada, pero nada abstracta, porque os mortos están aí, e os estamos sacando dos furados, dos cementerios e das foxas. Son corpos, son nomes, son números dun período concreto. Algúns historiadores falaron, e os que conocen o asunto por aquí, falaron de terror quente, é dicir, como se pronto a xente empezara a matarse, todos, uns e outros, aquí e no outro lado. Represores, ese término indeterminado que me refería, no? Xenérico, polisémico, que todos temos empregado, eu tamén, pero que a partir do ano 12-14 chegamos a conclusión de que non podía ser, non nos permitía ir máis alá. Pois aí encontrábamos unha trampa, non? Só Franco, só o franquismo. Quen responde da matanza? Quen responde penalmente da matanza? Que foi o que intentou Garzón. Persoas concretas. E que persoas escolleu el? Recordades que, bueno, pues, de Franco para baixo, claro. Quen respondería penalmente dun crimen contra a humanidade? E isto pode ser xenocidio ou non, según Lemkin, pero según Lampetrich é un crimen contra a humanidade, que é a matanza de moitas persoas con un obxectivo concreto. Son dúas categorías de crime que se establecen para os xuicios de Nuremberg. A quen xulgarían en Nuremberg no ano 46 e 47 si aquí a democracia ganara a guerra, que a perdeu no 45? A quen xulgarían? Pensade como foi, e pensade como seguiu sendo, e pensade quen respondeu en Nuremberg. Logo seguiron, hoxe se foi estendendo hasta o punto de que hai unha señora que estaba nas oficinas dun campo de concentración en Polonia, que aínda detuveron hai pouco con 103 anos, non? Pero viviu todo este tempo sin que lle dixeran nada, igual que moitos outros. Digamos, o delito aumentou co tempo, porque a enormidade e a dimensión daquela matanza aumentou co tempo tamén. Pero en Nuremberg, no ano 46 e 47, os que estaban ali eran 40, non? Eran os principais
os que tomaban as decisións. A quen chamarían para xugar en Nuremberg se lles tocara aos que o fixeron aquí? Eles nos enganaron e tuveron o poder para enganarnos, ¿no? Eu empecé a dar conta cando fixen este libro sobre dúas irmás que contaban unha guerra que non contaba ninguén. Unha estaba entre Ribadeo e San Sebastián, a outra estaba en Madrid, o marido da que estaba en Ribadeo estaba en Madrid, as dúas eran republicanas e demócratas, pero as dúas estaban en... Que decían os vellos? Tocoulle, caeu ali ou caeu aquí. Ninguén tomaba unha decisión. A decisión solamente a tomaban os golpistas. Non había forma de decidir. Non había forma de decidir bando, quero decir. Sabíamos que había un engano e eu empecé a darme conta lendo estas mulleres hasta que punto o engano era tremendo. Por que lendo mulleres? Porque as mulleres non eran nin militantes, nin eran dirixentes, nin eran militares. Elas falaban noutra escala, noutro tono. Falaban de outras cousas. Falaban da vida, falaban da humanidade. Tiñan moita conciencia política, non creades que non, moita. Pero non tiñan esa... E foron moi activas, as dúas, cada unha no seu lado, na medida en que puideron, non? Pero daban outra imaxe do que realmente pasaba que eu non tiña no meu radar. O engano dos verdugos consistiu nun primeiro estrato que servía para situar a Guerra de España, que é como se chama, e como se chamaba daquela, Guerra de España, fora do tempo e do espazo, descontextualizada de Europa, do seu tempo de entreguerras, hispanizando o español. Por eso os hispanistas teñen tanto éxito falando desto, porque quen o conta mellor que un inglés ou que un francés, que vamos a ver nós, que somos partidarios. Despois adaptaronha anacrónicamente á Guerra Fría. E claro, o franquismo se conseguiu situar no lado dos americanos. Costoulle traballo, O sea, que incluso o antifranquismo cando conta é como se fora coser e cantar, pero ata o ano 55 non entraron na ONU. E o que tuveron que ceder no 51 e no 53 ainda o estamos pagando, que diría meu pai. E logo conseguiron facer algo fundamental nos anos 60. A mes o fixeron desde o Ministerio de Información e Turismo con un servicio de estudios da Guerra Civil que dirixía un señor que se chamaba de la Cierva, financiado por Manuel Fraga, que era un ministro, que era un tipo moi listo e que quería, digamos, contar unha historia da Guerra Civil para os anos 60. Quen contaba a historia da Guerra Civil, aquí non se podía falar de Guerra Civil. Se falaba de movimiento, de alzamiento, de cruzada, de guerra de liberación. Eso era o que poñían os libros que leíamos, non? Na enciclopedia Álvarez, que todos, ou casi todos vimos. Pero de pronto, eles mesmos reinterpretan o que se decía fora, pero ao seu xeito. A Guerra Civil contada polo franquismo. E logo algo fundamental, confundir sempre executores e verdugos. É dicir, confundir quen fixo e quen decidiu, que son dos cousas distintas. Non é o mesmo o SS, que leva a xente, ou o Sonderkommando, que además son xudeus, que leva a xente ás cámaras de gas, que quen toma a decisión de que hai que facer todo eso, ¿no? Que son, pues, entre outros, Hitler, Heinrich e uns cantos. No anos 75 todo o mundo sabía todo. Nós non, porque éramos novos. Eu tinha 14 anos e polas edades que vexo, pues, en fin, non sei cal é o máis vello, non quero mirar pa naide, pero só pasaran, o sea, a xente que tiña 30 anos no 36 tiña 70, a xente que tiña 40 anos no 36 tiña 80, a xente que tiña 20 tiña 60. O sea, vos pensade se recordades o que pasou de 40 anos, perfectamente. E se ademais foi algo, en fin, o 23F, en fin, as loitas clandestinas que son anteriores, todo o mundo sabía todo. Todo o mundo. Todos. Uns e outros. Naquele momento se sabía todo. No momento da democratización. E isto é paradóxico tamén, non? Quen non sabía que Arias Navarro era o carnicerito de Málaga, que saliu publicado en todos os periódicos?
en Un Tiempo de Historia, en Historia e Vida, nas revistas de historia que había daquela, en fin, en Interviú. En Navarra e aquí abrironse un montón de fosas daquela. A xente foi buscar a xente, aos seus que estaban mal enterrados despois de ser fusilados 40 anos antes. Os campos de concentración, as fosas, todo isto saliu en Interviú. Volveron os protagonistas do exilio. Bueno, Foz tardou un pouco máis en volver, que se fixou o Remolón, que estaba ben en París, pero todo o mundo que estaba no exilio volveu. E falaron desde o antifranquismo, e falaron dos golpistas, e falaron dos verdugos. Pero os golpistas e os verdugos calaron. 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 Desapareceron. De feito, inventaron unha forma, non sei se o dixen xa ou direi máis adiante, non sei en que parte o tiña, inventaron unha forma de chamarlle aos que non querían cambiar. Como lle chamaban no ano 75 aos que non querían cambiar? Recordades? Os que non querían, os que dentro do franquismo non querían facer ningún cambio. O búnker. E quen entendía eso do búnker naquela época? De que estaban falando? Que búnker era ese? Sabédelo? No. O búnker da Cancillería, donde Hitler se suicidou, aguantando. E o que decía o franquismo era: eses que queren aguantar, que non queren cambiar, son o búnker. E van a acabar como Hitler, suicidados. Por eso logo utilizaron aquilo do harakiri, en tono positivo, non era un suicidio, era un harakiri, que además estaba de moda, aquilo do harakiri, de Mishima e tal, nos anos 70, para falar ben daquelas cortes franquistas que aceptaron inmolarse en beneficio da patria. Pero os que non estaban de acordo, Fuerza Nueva, a extrema dereita, o guerrilleiro de Cristo Rei, Blas Piñar e algúns outros que de vez en cando falaban, eses eran o búnker. E o nome lle puñeron eles, o nome non lle puxo a oposición antifranquista, era un diálogo entre eles. E por que fan ese diálogo do ano 45 e do ano 75? Bueno, é revelador. Para min é revelador. No ano 75 sabíase todo. Hai pouco me contaban que a un veciño dali do Rato, que fora falanxista, que non tiña que lle valera, os nenos apedreaban, non? Os nenos e rapacexos apedreaban. Bueno, isto non pasou só na Devesa, pasou en máis sitios. É dicir, se sabía quen foran os que fixeran mal. O problema era que facer con toda aquela información. Que se podía facer no ano 75, 76, 77 con toda aquela información? Naquela correlación de forzas, ¿no?, que había. E con un paradigma que moitos non aceptábades, pero que foi o dominante, que se chamaba reconciliación, que era o paradigma establecido nos anos 50 polo Partido Comunista cando abandonou a loita armada, e que foi o paradigma que 19 anos despois recolleu o franquismo e o antifranquismo de forma hexemónica para facer a transición. É a idea de que hai que reconciliarse. O antifranquismo, e esta é a miña interpretación, usou esa superioridade moral que tiña respecto dos verdugos e que lles otorgaba aquela memoria viva de Europa naquele momento a favor do antifranquismo e a favor da democracia. Tamén axudou o mundo, porque Carter, en fin, non era o mesmo ter a Carter que ter a Nixon, non? En todo caso, o antifranquismo cargouse de legitimidade na vergonza dos verdugos e na conciencia que os verdugos tiñan do que fixeran. Recordade que os verdugos calaban. Me podes decir, e logo poderemos discutir moitas destas cousas, bueno, tamén se falaba de Paracuellos, sí, bueno, el Alcázar sí, pero a veces non, ou moi pouco. Os verdugos calaban e disfrazábanse, viñan disfrazándose moito tempo antes. O problema é que no marco da reconciliación, e aí onde lle doe, non podíamos falar dos verdugos, e o marco da reconciliación sigue vixente. Cada vez que escuitamos eso de daquela así a xente chegou a acordos, houve consenso, é verdade, pero se facían desde a superioridade moral do antifranquismo.
porque posiblemente sin eso non teríamos nin autonomías na Constitución, nin un montón de cousas máis que temos. Que temos, non digo que se apliquen, digo que temos. De feito, hai pouco tempo, unhas colegas, Paloma Aguilar e Lin Pen, no 18, se plantearon, a Pen é unha especialista nesta cuestión, se planteaban que como podía ser que en España fora o único sitio do mundo donde non apareceran os verdugos. É dicir, moita xente se preguntaba isto tamén, non? Pero claro, elas, que son de ciencia política, non de historia, buscaban os verdugos nos pelotóns de fusilamento. Claro, pero eso sí que o sabemos. O que non sabemos é... Sabemos que matou a Lorca, pero non sabemos... Sabemos. Está narrado, hai películas, está contado en un montón de libros que non foi buscar, onde estaba, con quen estaba, onde foi, con quen o mataron, pero non sabemos das cousas fundamentais. E por aquí vai a pista. Non sabemos quen deu a orde, non nos atrevemos a decir quen deu a orde, ¿no? Solo sabemos que unha voz dixo que le den café. E sabemos, perdón, e tampouco sabemos onde está. Nunca o atopamos. Bueno, aí tedes dúas pistas de como foi o engano e en que consistiu. Ese marco, o marco da reconciliación, perviviu ata a década pasada. Rompeu co 11M, rompeu, digamos, coa ruptura do bipartidismo, coa nova xeneración que non aceptaba moitos marcos, pero nin por eso, salvo para os historiadores e historiadoras, abriu a cuestión aos verdugos. A ver, hoxe a reconciliación é historia, non? Finaron todos os que podían reconciliarse, e se quixeron reconciliar, ou debían, ou non se reconciliaron, porque a nosa experiencia facendo entrevistas é que a xente non se reconciliou. Dixo que sí, que é outra cousa. Que sí que aceptaban tirar para diante. Pero actualmente a idea de reconciliación para o que sirve é unha rolla, un tapón, para non avanzar no coñecemento do pasado, nese coñecemento dos verdugos. O gran engano que é doado de desvendar, o ano 36 foi Kafka. Kafka escribiu todo o que iba a pasar no ano 36 nos anos 20. Solo as mentes maravillosas que ven o mundo no que viven e ven para onde vai o mundo son capaces de facer isto, ¿no? Pero no Proceso e no Castillo escribiu isto. Escribiu que lle pasaron aos pais desas mulleres que me decían o meu pai non fixo nada. Pues, ese é o proceso de Kafka. Porque me están xulgando? Non teño nin idea. Pero matáronme e non sei por qué. E iso que contan nas cartas cando os van matar. E do ano 39 ao ano 35 houve outro que tamén nos explicou, que se chamaba Orwell. O gran irmão, a manipulación e o control de toda a información, Nodo, Cine, Radio Nacional, que ainda non lle cambiamos o nome. A Radio Nacional é a radio dos nacionais, porque a outra, no outro lado había libertade, e polo tanto había Compañía Española de Radiodifusión, difusora de non sei que, había empresas xornalísticas, non había unha radio do Estado. Pero aí non lle cambiamos, non era difícil, eso non costa cartos, non hai que facer grandes campañas, chamarlle radio o que queiran, Radio Democracia, Radio España, si queren, o que queiran. Pero por que conservamos Radio Nacional? A radio do golpe. O sea, a Radio Nacional é a radio do golpe. Recordade que os vosos oían Radio París, oían a BBC, tamén na Mariña se escuita moi ben, escuitaban, pero Radio París, pero non Radio Nacional, hasta aí podíamos chegar, porque para eles a Radio Nacional era a radio que contaba as victorias dos golpistas, do 36 ao 39. Pois si, os verdugos agocháronse, difumináronse, foron manipulando a memoria das víctimas, e eu estou me pasando xa, pero manexaron tamén a memoria das xeneracións do movimento. O sea, os que fixeron a guerra manexaron a memoria de dúas xeneracións, tamén a do movimento. Pero as familias conservaron esa memoria nos velorios, nas cociñas, como vos decía antes. Intentaron manexar mesmo a memoria do exilio, e aí o gran actuante foi Camilo Jostecela, que ademais foi o construtor do grande relato dos verdugos, non do réxime, dos verdugos. E se non, aquí que sois todos e todas moi leídos, volvede a ler La familia de Pascual Duarte. E buscade nunha páxina agochada, porque naquela non había que explicarlo, no ano 42, por que mataron a Pascual Duarte. Que fixera Pascual Duarte? Se descubrides eso,
Veredes hasta que punto Cela é o constructor dese relato. Logo fixo outras novelas e acabou con Mazurca. E en Mazurca foi a Santa Compaña. Xa non houve nin garrote, nin fusilamento, foi a Santa Compaña. Ninguén sabe por que morreu tanta xente. É a conclusión da Mazurca, que é a novela de 1982, do 42 ao 82. Efectivamente, os verdugos agocháronse en 5 fases ata o búnker, era aquí onde iba a decir. E a pregunta é, foron conscientes? Sí, foron conscientes. Tuveron 30 anos para facerse conscientes. Foron conscientes cando Mussolini foi retirado do poder no 43, foron moito máis conscientes cando Mussolini e todos os seus apareceron colgados polos pés en Milán, cando Hitler se suicidou, cando empezaron o suicidio de Nuremberg, que non eran conscientes éramos os que vivíamos aquí, perdón, os que vivían aquí. Indagouse pouco o asunto, pero cando dan o golpe, os tribunales militares, a teatralidade, a documentación como se fai hoxe, un informe da Guardia Civil, un informe, recordades os que pedíades informes, non? Pois así se facían os procesos. Un informe do alcalde, que era falanxista, un informe do tendente da Guardia Civil ou do chefe de línea, que facía o que tiña que facer, e un informe a poder ser dun xuez de paz ou de outro, ou dun líder de falanxe, e xa estaba. Con 3 informes empapelaban a calquera. E logo podían fusilalo ou non, ou condenalo a 30 anos, ou a cadena perpetua. Blas Pérez, no ano 49, Blas Pérez é o ministro do Interior desde o ano 36 hasta o ano 49. E no ano 49 dille a un tío de Javier Pradera: isto está cambiando. Claro, no ano 49 estaba cambiando. Estaban empezando a librar da Guerra Fría, iba a empezar a Guerra de Corea, querían ver como libraban daquelo. E dice, e lo peor es que tenemos las manos manchadas de sangre. Pero no ano 51, Franco non nos saca de ministro, volve a nomealo. Porque efectivamente xa teñen seguridades de que poden seguir, ¿no? Incluso os mesmos. Suárez lle dice no ano 76 ao embaixador en Estados Unidos: los viejos del régimen están tan seguros de su poder que no se dan cuenta que viven en vidas de cristal. El que dirixira a televisión sabía o que viña por diante, e sabía que cando todos aqueles se expuñeran sabendo todo o mundo que fixeran, iban a ter un problema, a non ser que se agocharan. E logo que digamos, toda esta reflexión procede en realidade, ou toda esta contundencia que me vedes, procede do que vimos nos últimos 4 anos das exhumacións das fosas en Galicia. Hai moitos anos que se exhuman fosas, pero, bueno, non sacamos as nosas conclusións e nun equipo complexo onde hai arqueólogos, onde hai historiadoras, onde hai forenses, onde hai xenetistas, discutimos moito, non estamos de acordo, e cada máis preguntas nos facemos, bueno, algunha resposta atopamos, non? Claro que temos probas materiais. Cando empezamos a excavar en Vila García, donde nos di a memoria que está a fosa e ali non aparece nada, cando seguimos remexendo e atopamos que todos os fusilados foron cambiados no ano 47 e que despois de varias voltas máis están enterrados debaixo dos nichos construídos no 53 por un alcalde falanxista, lóxicamente. Cando eso se repite na Capela, no Val, en Narón, onde hai 56 fusilados, cando nos damos conta que todo o cementerio de Canido, eu criei malí e nunca reparara, foi trasladado, se deixou de enterrar xente en xullo do 45, foi trasladado todo a Catabois nos anos seguintes, coincidindo co xuicio de Nuremberg. Pero que logo conto, e hoxe, ali, onde estaba o cementerio, onde mataban a xente, hai un centro de bacharelato. Imaginades maior forma de borrar a memoria, máis contundente. Pero o caso que isto mismo conteino hai 2 meses en Manacor, que me invitaron ali a unha cousa como esta, dun colectivo de recerca que se formaba, e cando acabo me dicen, aquí igual, aquí tamén fixeron o mesmo. Tamén trasladaron ao cementerio de Manacor, tamén colocaron os nichos encima das fosas. Si eso non é borrar a pista do crimen, ou se non podemos pensar que eso parece ser que é borrar a pista do crimen, así é como aparecen no Val. Si, a foto é dramática, tan dramática que outro día o señor obispo de Mondoñedo de Ferrol quixo saber. E iso é un gran triunfo. E onte a fiscal, que agora xa hai fiscales de memoria
da Coruña, que ten a delegación de memoria, tamén quere saber. Bueno, levamos 25 anos con isto, e que eu saiba a primeira vez que un bispo e unha fiscal queren saber. Bueno, hai mecanismos institucionais para que queiran saber, e hai, digamos, a curiosidade da Igrexa para querer saber. Bueno, isto parece que está avanzando na conciencia. Bueno, descubrimos que o pasado incómodo ten sorpresas. E tamén entendemos por que os verdugos querían ocultarse, non só polo crimen que cometeran. Como se ocultaron? Ocultáronse todos os demais. Ocultáronse na guerra civil. Ocultáronse convertindo a todos en verdugos. Pero foron poucos. Difuminados na multitude, pero foron poucos. E non é que o diga eu. O dice a tese de Conchi López, que estudiou os procesos militares en Bueu e en Betanzos, para comparalos, a de Xavier Buixeiro, están por aquí a súa familia, e que estudou toda a Mariña para ver por que en Vilalba non mataban a ninguén, e aquí sí. Porque hai unha xeografía, claro. Estudou no Aldaracidrás, que estudou o funcionamento da Xustiza Ordinaria en Pontevedra, Rafa García, que estudou tamén o mesmo en Santiago, Jessica Nogueira, en fin, libros, exposicións, é dicir, non vos quero dar conta de todo isto, dou vos conta de cales son os resultados, non? E tamén estudamos os soldados, porque a difuminación máis importante era cos soldados. É dicir, todos os soldados mataron. Todos os soldados fixeron a guerra. Se os mortos eran da guerra, como distinguimos uns de outros? Aquí non podíamos distinguilos. Hollywood distingue-os perfectamente. E toda a narración que hai sobre a Segunda Guerra Mundial distingue perfectamente quen dá as órdenes, quen mata no frente e quen mata lonxe do frente. Aquí temos que escribir libros e libros para chegar a esa conclusión. Por certo, e por si logo discutimos, non hai unha relación directa entre o número de mortos, mellor dito, o número de matados, de asesinados, e resistencia. Non hai esa relación. A ver, que os verdugos só podían ser poucos. Eu fui un obxector, pero aquí casi todo o mundo fixo a mili, ou moitos de vos fixestes a mili. Quen manda no exército? Un chaiñas calquera de reinante? Non. É toda unha xerarquía militar que vai do gobernador militar da provincia, que é o que toma as decisións, e como moito que está por riba, que é o xefe da rexión militar. E non se fai nada que non ordenen eles. Non hai terror quente, nin hai toma de decisión. Mellor dito, sí que as hai. Hai quen se excede, e todos os que se exceden son xulgados. Porque non se trata de matar de calquera forma, se trata de matar cunha lógica. E a lógica é bastante simple. Todo é de arriba a baixo, todo é xerárquico. E a lógica da matanza, xa vos la avanzo. A lógica da matanza é o golpe. A lógica da matanza é arrebatar o poder. Era esa foto. Eses da foto foron os que mataron antes de que acabara, antes do 25 de xullo. Bueno, os xefes militares non. Os xefes militares matáronos o día que as tropas chegaron a Madrid. Porque aí iba a acabar. Entón antes, fusilaron os xefes militares. O 7 de novembro do 36. Pero logo Madrid non caeu. Hai verdugos, hai executores, hai colaboracionistas, sí. Hai mandos e oficiais conspiradores e golpistas do exército que no articulan. Hai falanxistas e hai requetés, pero cantos falanxistas e requetés hai antes de xullo do 36? Poucos. Aquí poucos. Hai militares e forzas de orden público que aceptan, entre aspas, que triunfa o golpe nunha lógica xerárquica, que se acomodan. Logo hai un relato de que además foron moi bravos e moi heróis, etc. Pero ese é un relato posterior, o relato do Alcázar, de Santa María de la Cabeza. Hai civís colaboracionistas, sí. Por exemplo, Xavier Buixeiro se estudia moi ben na Mariña, é dicir, aqueles que, bueno, pues incluso que veñan do outro lado, pero que ao final pues, van colaborando, pues, sí, profesionais, abogados, xuíces de paz, colaboracionistas, sí, como nas películas nas que Hollywood nos conta a Segunda Guerra Mundial. Logo hai colaboradores forzados. Por exemplo, todos os primeiros alcaldes, ali onde non lle sirve ao alcalde, que era moi común, nomeaban a un, que era de dereitas,
pero si era de dereitas, pero non estaba preparado para que mataran a xente. Non é o mismo unha cousa que outra. Non é tan fácil poñerse a matar xente e veciños, non? Entón, cando non podían, sempre recurrían a militares e lles aplicaban o bando de guerra, militares retirados, por eso hai tantos alcaldes militares retirados, e lles aplicaban o bando de guerra, é dicir, os podían fusilar se non se incorporaban, non? Ao cargo civil. Logo hai que ter en conta outra cousa tamén. Os colaboracionistas do 36-39 tampouco son os mesmos, ou non teñen por que ser os mesmos, dos que veñen despois. Porque o réximen é moi longo. Ese tamén é outro engano inducido polos verdugos, que están todo o tempo agochándose nos demais. Bueno, para concluir xa, que violencia analizamos? A violencia individual, que na que nos quedábamos sempre, Tito Cuervo, Ribadeo, Antoñito das Monxas, todos os nomes que todos sabemos. O Rabioso, en Vigo. Ou hai unha lógica colectiva nas prácticas, que é o que nos deducimos e queremos poder demostrar. Queremos saber quen foron os perpetradores, cantos, como, e logo temos que calibrar ben a intervención que fixeron na xestión da memoria colectiva para agocharse. Hai unha xerarquía de perpetradores, sobre isto non hai moita dúbida, hai unha cadea de mando, hai unha xunta militar de 7-10 membros de xullo a outubro do 36, despois Franco, pero Franco durante moito tempo é un primus inter pares, ¿no? Que ten que gañar. O sea, unha cousa é que Franco goberne, e mesmo que seña generalísimo, e outra cousa é que o franquismo exista. Esta idea que tantas veces se repite na prensa, no, as fosas do franquismo, os mortos do franquismo, nin franquismo nin farrapos de gaita. Pero iso nos leva a outro asunto, que ten que ver co búnker, ¿no? Cando morre Franco, quen era franquista? Non había franquistas xa, desapareceron. Toda a culpa era de Franco, efectivamente, o único verdugo era Franco. Pero había gobernadores provinciais, militares, 25 de 30, en 25 ou 30 provincias, do 36 ao 39, logo as outras foron ocupadas militarmente despois, ao acabar a guerra. Había delegados locais da orde pública, que foron centos, ainda que algúns forzados. A violencia tiña tres mecanismos. O sea, matábanos por tres razóns. Buscaban cantidade, eliminar a xiña un elevado número de persoas. Buscaban condición, arrebatarlles o poder ás víctimas, porque era un golpe de Estado. E buscaban calidade, é dicir, poder contalo. A parte máis importante de todo o que fixeron é construir un relato que o construen en tribunales militares. Claro, non nos preguntábamos, para que montan os tribunais militares si por esa vía solo matan un tercio? Os outros 2 tercios en Galicia mátanos paseándos, ¿no? Apiolándos, indos a buscar a casa, ¿no? O outro lles permite construir un relato de aparente legalidade. A legalidade co que chegaron ao ano 75. A clave, e agora xa vou acabar así, a clave da construcción de todo isto en realidade son os auditores, os fiscais militares e os xurídicos militares. Claro que houve colaboradores, e algúns se sacaron fotos, como a partida de Irexalba, da zona de Sarria para Adela, ¿no? Que son os que matan a eses 2 tercios, ¿no? Que son asesinados polas milicias de segunda liña. Hai moita xente participando, moita xente, hai grupos de persoas participando, ¿no? A cuestión é que pasa despois. Pois o que pasa é que os xurídicos militares, que son os que articulan toda a proposta e os que construen a razón da matanza, ¿no? Diluíron o seu pasado nas propias estructuras do réximen. Foron gobernadores civiles, presidentes de compañías, ministros, todos eles. Seguiron carreiras militares e políticas moi importantes, e os outros participantes nos xuicios, bueno, digamos, se foron separando daquela historia. E logo está o relato que alguén me contaba agora mesmo, ¿no? O relato que ti me contabas de Tito Cuervo e de outros, é dicir, logo hai un relato en Galicia moi importante, pero en todas partes é así, que os que o fixeron acabaron morrendo mal. Acabaron borrachos, abandonados, pedindo polas rúas. Pero ese é un relato do réxime. Ese é un relato do poder. Ese é un relato dos verdugos, de verdade, ¿no? Que ademais nos dan o consolo da xustiza. Hasta morreron mal os que o fixeron. Franco non morreu mal.
Arias Navarro non morreu mal. Se podía seguir, conocedes moito. E logo todos os que participaron efectivamente das milicias de segunda liña se puderon ocultar, non? Se non morreron. Bueno, hasta aquí cheguei. Creo que falei moito. Pero bueno, unha hora para min é pouco, Quedou clases de 2 horas, entón. Vete pa aquí, sí. Claro, sube. Sube porque van ter moito que decir. Ou eso, espero. Bueno, agradecendo a intervención pormenorizada de Lourenzo Fernández Prieto, comezamos o coloquio, de alguna maneira para, bueno, para preguntar dúbidas que se podan ter, para criticar, facer algún tipo de reflexión, para contrastar de alguna maneira interpretacións distintas dunha realidade, etcétera, etcétera. Por lo tanto, cando que irades, podemos comezar e a pedir palabras. Ali levantan a mão. Sí, vamos ir un por un mellor, sí. Solo comentar, porque dado el final, por demás, que se me va a competir con fuerza, que no son de la vez, me toca decir, o de que morreu mal. Unha cosa que non se sabe realmente, non sei se ti o sabes, pero a tipo cuerpo, pode che que no ano 54 está publicado no Boletín Oficial do Estado, pero hai unha resolución judicial que o declara morto porque leva máis de 10 anos desaparecido. E de feito, miña avó contaba, pois o que decía, pois mal, se non quixeran saber nada dele, que se había marchado, e que non se sabía todo. Entón, o de morreu mal, teño que decir que non só é o relato dos victimarios, do réxime, sino tamén, quizáis, o único consolo que tiñan as familias, sabes? O pensar que, bueno, que de algún xeito pagaran o dano feito, que non é verdade. Bueno, era a maneira que tiñan de pensar que eu acordome do contar que o cuerpo morrera, os pantalóns, a casa de homes, os pantalóns cosidos con alambre, a necesidade que tiña. Bueno, eu podo che decir hasta o número de páxina do Boletín Oficial do Estado que declara morto, porque no ano 54, porque levaba máis de 10 anos desaparecido. Supoño que a familia fixo, bueno, que eran por morto, pois temas de creencias, e o que fora, non? Pero o que é documentado, vamos, no Boletín Oficial daquela época é iso, que morrera, porque levaba máis de 10 anos desaparecido, morrera, porque era no final só, Pero é coherente co que eu decía, sobre todo porque demostra algo fundamental, que tiñan conciencia do crime. Non solo quen publica eso no Boletín do Estado, Oficial do Estado, tamén ten conciencia do crime. Está falando do ano 54, decías, non? 10 anos morto, quer decir que non sabía nada dele desde o ano 44, puido ir a División Azul, puido... da igual. O que nos costa traballo entender é que todos eses relatos e todas esas historias que lles dá sentido, que lles deu sentido nos anos 40, 50, 60 e 70 era quen tiña o poder. E quen tiñan o poder eran os verdugos de verdade. Xa sei que isto é duro decirlo así, pero que as memorias nosas eran, as memorias das víctimas eran subalternas, conformábanse, efectivamente, con esta idea de que, bueno, polo menos morreu mal. Xa, pero
tede por seguro que Tito Cuervo fixo o que alguén mandou, non o que quixo, porque se fixera o que quixo habían de xulgalo, como xulgaron a outros. Digamos, isto é máis ou menos unha ecuación que funciona así, ¿no? E iso significa que, bueno, temos que seguir buscando, porque, claro, se Tito Cuervo morreu mal, xa está, xa non hai que seguir buscando, pero hai que seguir buscando. Hai que seguir buscando, digamos, na lógica de pensar, o sea, de intentar saber a quen xulgaríamos se a historia fora de outra forma. O sea, se no 45 nos, o sea, o franquismo, que xa existía daquela, os que ganaron a guerra, perderan o poder, como perderon en Italia, como perderon en Alemania, como perderon en Rumanía. A quen xulgarían? A Tito Cuervo? Pois, seguramente que non. Ou sí, ou allá, xulgarían a outros. A ver, un momentinho. A ver, agarda. Celso, espera un momento. Hai unha palabra pedida aquí, primeira fila. Sí, eu seguindo con a intervención da Pero non só pode falar de Ribadeo, No, pero remato seguida. Non, é unha broma. Seguindo co relato da compañeira, decir que outro que se considera que morreu mal en Ribadeo foi o Sindo, que se suicidou. E que se fala de que non foi ninguén ao enterro. Pero eu quería apuntar outra cuestión que tú mencionaste na túa estupenda conferencia. E é, se é verdad que no 75 se sabía todo, que eu discrepo, se é verdad que no 75 se sabía todo, a ver, como era posible que a picarada que tiñamos, que non pasábamos dos 7 anos, 4, 5, 6 anos, puxéramos a Antoñito das Monxas como o noso e non se sabía nada, éramos moi pequenos e ademais o silencio nas casas era absoluto, porque o terror era absoluto. Como era posible que a picarada onde eu estaba subira a Torre dos Morenos arriba de todo, un quedara abaixo, a veces era eu, e solamente berraba que ven Antoñito das Monxas, e baixaba todo o mundo aterrorizado, e non se sabía nada. Como é posible eso? E ninguén falaba de nada. É unha cosa moi curiosa, Sí, pero eu creo que lo que estás contando demostras que sí que se sabía. O que pasa é que se sabía con outros códigos e de outra forma. O que contas ti coincide co que me contaba a min na Devesa que apedreaban ao falanxista. A ver, eu estuve unha vez nun enterro, non vou dicir onde, nos anos 90, e eu sabía como se comporta a xente no enterro, no? Se é un sitio que conoces. E ali era do pai dun amigo meu, e ali todo o mundo se comportaba dunha forma diferente a como se comportan os enterros dese lugar. E claro, cheguei a casa e preguntei, e entón xa tuve unha solución. Sí que se sabía todo se sabía, que parece que os códigos eran distintos. Vos facíades eso porque algo vos dixeron, porque todo o mundo sabía en Ribadeo quen fixera mal, e a venganza era esa, non había outra venganza, era esa. Sindo, Antoñito das Monxas, Tito Cuervo e varios máis, non? E logo había outros que non se podía mencionar, pero que logo cando aparecen, e aí o teu fillo foi un pouco culpable deso, claro, aparecen nomes e isto, pues sí, están os papéis, pero claro, a xente non leía os papéis, porque os papéis estaban no arquivo militar e estaban, o sea, pero a xente sabía, incluso atribuía cousas que non eran, non? E, bueno, se algo conoce o de Ribadeo, que onde, digamos, fue reconstruindo redes, un pouco de Ferrol tamén, pero menos, porque é máis complicado, é que había unhas solidaridades entre os que foran víctimas, mellor dito, entre os que foran e seguían sendo, pois, socialistas, ou galeguistas, ou da cáscara amarga que chamaron durante toda a dictadura, tremendas. E a xente, cando falas con ela, e falamos con moitas, contanche cousas, bueno, que explican. Por fin entendía por que as miñas tías iban a aprender costura a unha casa e non a outra. Por qué? E porque Angelito Rañón
tiña un coche que tiña unha bandeira galega pintada ao revés. Claro, enterei o día que vin que pasaran todos pola cadea. Bueno, pois, en fin, pero nós, a xente da tua idade, a miña, non tiñamos eses códigos. E son difíciles de reconstruir. Ali en Viveiro son conocidos e ali hai un que os conoce moito tamén, non? E sabe moito deses códigos, por exemplo. A ver, Celso, en primeiro lugar, simplemente con respecto a Tito Cuervo. Eu falei con un familiar lonxano e era unha persona que incluso a propia familia dicía que non existía, a propia familia, así como exalzaban a figura de Pepe Cuervo, que era o irmán, tirador da biblioteca, bueno, home de cultura e tal. Pero eu insistí, eu viña a insistir, que me interesaba a historia dos irmãos, Pepe por un lado e Tito por outro, e seguían negando a existencia de Tito Cuervo. Pues yo voy a decir, ¿quién es ese señor? No lo conocemos. Así de simple. Conciencia. Foi unha coincidencia, Mala conciencia. Non sei. Pero moi mala, Carlos. Isto realmente foi unha cousa Sube un pouco a voz. que o que houve foi tapar a realidade totalmente. Eu cando empezaba o traballo de investigación en 79 e collín a cantidad de xente viva, as cárceles, con a soporte e todo, e estaban cagados a maior parte. De feito, tuve unha gran sorte por meu pai de entrar nesa moitos, non sei iso. E ainda así tiña moitas precaucións porque pensaba que podía haber un golpe inmediato, que podía haber outro. E non se equivocaba. Por outro lado, había unha cousa moi curiosa, que era a devaluación dos falanxistas. Sempre se vendeu o falanxismo como xente marginal, como lumpen totalmente, como simples ladróns, asesinos sumarios. Pero nos damos conta que os grandes, vamos, é raro topar, evidentemente, algún paseo que pode tener algún que son moi extraños, os paseos que hai, que diga quen foron os verdugos. Pero cando si tratas e buscas, aparece. Cal é o problema? Que ainda hoxe sacar os nomes e como está. Falamos de directores de xornais, xefes de redacción, fillos honestos, falamos de altos cargos de represión, allí se unidos tremendo do falanxismo, foron premiados os varios asesinos por varios postos, discreción, etc. E entón, que pasa? Estamos falando de xente que está aí, que nos coñecemos todos, e entón é moi complicado. Por eso veo todo ese mando de trabajo. Pero os asesinos sabemos que son, claro que sabemos. E non foron tampoucos, en absoluto. Foron moitos, a parte das complicidades, e a parte de que se sumaren, se fueran sumando máis ou menos. Pero Viveiro, por exemplo, que foi os focos máis activos, en canto a paseos, xa non só Viveiro, sino en Asturias. En Asturias, sabes, sempre o Cangreso, por os 2 ou 3 cangresos que pode haber, que tamén está por arriba dele, o coche e tal, pero realmente sabemos que esa xente non era tal, eran a Xunta Católica de Viveiro, por exemplo, non sei verdadeiro. A Xunta Católica de Viveiro foi o Oral de Viveiro, falanxe. E que pasou con Lugo Capital? Lugo Capital era de Vigas Obras, isto non foi a logo, non se empezou a matar por matar. Estaba todo estruturado. O terror era algo ordenado de arriba abaixo, incluso nos días, na elección das víctimas, non sei se o calquera, nos paseos e nos casos que eran por causa, que non había por onde causado, pues paseadas. Son cargos moi importantes a nivel social, a nivel público, e chega un momento onde non se conta máis, pero digo por o interese que teño de que os verdugos non pensemos que son xente de caldera, son xente alta, moi capaz, xente moi alta. Vou poñer o exemplo, Pita Lasá, o asesino do vista da aduana, se non aparece ningún papel. O señor foi testimonio inmediata do seu filho, dun deles, que intentaron matar toda a vida, despois existir un día que era unha pistola
na Lagoa Negra, e o Mao se recuperaron para Qatar durante máis de 20 anos intentando matar. E eran orfos 4 irmãos. Matou na casa dele, a San Mercedes, que está máis, participou máis. Era o xefe militar de Falange. Aquí en Foz, tamén é xente, porque este era un lugar de paso para os militares. E aquí había un grupo de falangistas, tamén relacionado con Viveiro, con os Aveiros, ou algún con os Aveiros, algún en concreto, de todo o que pasaba por aquí, caso de alguna das víctimas de Monteñedo, caso de Moreno de Cobas, presidente nese momento do CNT en 36, que o pone intentando pasar por Asturias, pero na este no carto de Ribadeo o paseo. Eu pasei en Monteñedo, vamos, como así, ¿no? E que quer dizer con eso? Que estaba todo estudiado, non pensemos por tanto. Que pasou? Que esta xente influía en terror, claro. E en terror porque tiña poder, e cada vez tuvieron máis poder, porque dependías do Instituto Nacional de Televisión, dependías da SEO social. A medida que a SEO social pasou de non ser nada a ser todo. Dependías dos sindicatos da COMS, eran os líderes das COMS, dos locales en Ribadeo, en Viveiro, en Lugo, en Milagro, en todos os sitios. Dependías dos curas, evidentemente, dos conductas, que salvaron a moita xente ou condenadas, como eu dixeches antes, falando dos informes dos consellos de guerra, pero tamén dependían de empresarios de traballo. Salías da cárcel sen facías, porque cando salías da cárcel, salías sempre vigilado e presentado que na Guardia Civil e traballando gratis no mar, que non se conta non. No mar iban gratis. Según salían da cárcel de Lugo, os mariñeiros de Viveiro, Foz menos porque houve menor represión, sabemos o que diramos, bueno, son tamén, porque eso foi represión. Ribadeo tamén houve ese plan. Entón, que pasaba? Os mariñeiros iban ao mar e traballaban 1, 2 ou 3 anos sin cobrar nada, simplemente por ter o certificado de compromiso. Imaginemos o que é, la profesionalista. Entón, quen iba a levantar o ramo? Que pasou? A historia cambiou a partir do 42, 43, 44. A medida está migrado, empezan a revés a la Guerra Europea, que se desembarco de Normandía por aquí ou non hai, empezan determinados falangistas, un pouco máis limpos ou non tan limpos, e empezan a darse conta que isto se podía o grande, evidentemente, con contaches, igual acabamos con a Italia de Mussolini, colgados por os pés. Entón xa empezamos a facer favores. Esos favores fanse, parte deso, sí que houve resistente, dices antes que non houve acción-reacción, sí que houve. Aquí houve un movimento guerrillero que durou hasta o 51, e curiosamente son personajes do 36, non hai problema, excepto o final. E incluso o final son enlaces que imamos. Entonces, claro, non digo más, me pasé, hai que... Bueno, que vai a vamos, sí. Varios pequeños matices que completar, básicamente estamos hablando de lo mismo y estamos de acuerdo con lo que dice la organización. Se sabía, sí que se sabía en el 75, eu tiña 18 anos, pero sabías moito menos os que viñamos de familias das víctimas. Eses sabíamos moito menos. Por qué? Porque na casa non se falaba. Eu estudiei Historia, pasei casi toda a miña vida profesional no Instituto de Foz, pero nací en un poboinho de Aragón, e incluso, que creo que sodes amigos, o meu amigo Julián Casanova, non sabíamos prácticamente nada de que fomos á universidade. Incluso dice, a historia da tua familia está moi agochada. Estaba a piques de chegar aquí de profesor ao Instituto de Foz e non sabía que a miña familia fora masacrada, 2 fusilados, outro na guerrilla, outro morrer como un can na cárcere. Por lo tanto, nas familias das víctimas había terror en falar. En cambio, os verdugos sí que se sabían, pero calaban máis un pobo pequeniño al de Alborza daquela millón 1000 habitantes. E outro pequeno matiz é que os
libros de historia que falan do asunto son das últimas décadas. Ben vos lembraredes que comezou, por exemplo, a editorial Crítica no 75, creo lembrar, que xa hubo aí grandes estudos dende sabedes, Jackson, a historia oral aquela que daremos ahora Ronald Fraser, sí. de Fraser. Agora, incluso, o que nos haces moi ben, cando comezou o interview, xa alucinábamos que non só había mulleres espidas, sino que había ali reportaxes de cosas comuns. Simplemente matizar o que pasa, claro, os verdugos estaban disimulados e incluso intentaban facer algunos pequenos favores ás familias das vítimas para que todo se fuera olvidado. Podo comentar un... Sí. Agradezo moito todas estas intervencións e as primeiras tamén aproveito para decirlo. A ver, porque precisamente nos dá pé para dialogar sobre un asunto que é moi complexo, non? Totalmente de acordo nesa idea da devaluación do falanxismo, pero ademais é que foi de tal envergadura, é unha forma de oscurecemento, precisamente, de difuminación, non? Pero que foi máis grande do que parece, incluso. Eu creo que hai... A ver, Dionisio Rizzuelo, Laín Entralgo, el padre Llanos, todos acabaron sendo antifranquistas. E, efectivamente, ese antifranquismo os convertiu en aliados do Partido Comunista de España, por exemplo. Pero, e iso obligou a xenerar unha memoria diferente, pero non deixaron de ser o que eran, non? Quer dizer que nós como historiadores non nos podemos deixar de ver como que foron, vale? Laín Entralgo, según contan estas dúas mulleres, que eran das memorias, que eran fillas do catedrático da cátedra que ele ocupou cando estaba do outro lado das trincheiras, e dixo, eu quero a cátedra de Historia da Medicina desa universidade. Bueno, ese é Laín Entralgo, e podemos seguir cos demais. Claro, que ocurre? Que aí houve unha transferencia que enlaza con isto que decías ti. Claro que as familias non falaban de política, tiñan outros códigos. Neno, picarín, vai vir Antoñito das Monxas como non te durmas, Bueno, pues claro, con quen asustas? Co Coco? No, con Antoñito das Monxas. E cando alguén se lle ocurría, eu estuve na OGE, e costoume traballo, porque quería ir a campamentos e tal, pero hoxe pregunto aos meus colegas, dicían, na casa, cando o dixen, mire, tú por que non estuveche na OGE, que vivía en Ferrol? Antes me tiran ao mar. Claro, bueno, eu conseguino, outros non me conseguían, nin de coña, porque, vamos, era... Por qué? Porque tiña unha memoria que actuaba, pero actuaba de outra forma. Quen falaba de política nas casas? Que isto sempre o fago cos meus amigos que estuveron no PC e en comisións e son fillos de falanxistas, que hai moitos, non? E además, forma parte da realidade. En esas casas sí que falaban de política. Falaban de política, falaban dos ministros, falaban de revolución, falaban de política sin parar. Os que non falaban de política eran os fillos dos republicanos, claro, evidentemente. Por eso tamén, digamos, os partidos antifranquistas se nutren dunhas determinadas formas e non doutras, non? Aí hai algo que aínda hai que indagar e que, en fin, non sei, que eu non sei, pero algo vexo, non? Que enlaza con isto que dices ti. E logo, claro, o que decía agora Carlos, claro, é que coincide co que intentaba explicar eu, é que nomear aos verdugos cando chaman Garicano Goñi, pois é complicado. Garicano Goñi é o que dá o golpe de Estado na Coruña, vale? É o que organiza a masacre deses que vistes aí. Foi gobernador civil e pasou por ser un ministro que lle dixo a Franco no 74, voume porque isto lévalo por mal camiño. E en marzo do 76 fai unhas declaracións a Sábado Gráfico dicindo, eu que son daquela época, vos podo decir que a democracia é o futuro. Eles sabían o que facían, claro que o sabían. Solo eles e a Igrexa sabían que Franco iba a morrer, os demais pensábamos que non.
que non iba a morrer nunca. Bueno, algún ainda pensa que non morreu. Para preparar ese libro, atopei, non sei se conté alguna vez, Carlos, pero aproveito para decirlo, porque como digo que hai que mencionar os verdugos, entrevistei unha señora, digamos, vinculada a Ribadeo, pero da moi alta clase empresarial española, da máis alta que vos poderíades imaginar, non? Pero a señora pasou a guerra ali. Incluso me contou cosas moi curiosas, é dicir, como o seu pai, que acabou sendo consejero do movimento, colaboraba con meu avó para facer a Biblioteca Popular Circulante de Ringue. Pero iso foi antes de xullo do 36. Entón, ela, cando me conta un famoso episodio que é como queiman unhas casas, as tropas que van chegando, de pronto dime algo que nunca a ninguén lle oíra. Eu oíra contar aquilo 1.000.000 de veces. A miña avoa era en Vilaframil, ali na costa do Tumbín. Puñeron unha barricada, os homes marcharon e se baixaron as tropas e queimaron a casa do Roxo, non se chamaba, e a do Gitano, e acabaron matando unha persona, Antonio María. Todo isto sabémoslo, é dicir, son estas cousas que conoces e entón a señora dime, no, eu lle conto a historia e ela me dice, non eran militares, eran falangistas que viñan de Viveiro. Además, bueno, a señora fala un castelán perfecto do barrio de Salamanca, pero a mí me falaba en galego que aprendera sendo picarali e me falaba como falaban hai 50 anos en Ribadeo. E entón dime, no, foi miña mãe a falar con eles para que non seguiran queimando, pero non eran militares, era Rato, Rodrigo, o pai, o pai. Pero isto non o poñas, isto non o conte. Non se preocupe, por suposto eu estaba grabando, ¿no? E por suposto, bueno, pues, isto non ten, o sea, o fillo non ten culpa do que fixo o pai, pero o pai foi efectivamente un gran financeiro e o fillo responderá por ele e o pai por ele, igual que os fillos dos falanxistas que acabaron no PC, que son moitos, cada un responde por seu. O sea, a honra e a deshonra non se herdan, ¿no? Eso solo no teatro do século XVII. Cada quen responde por lo que fai. Pero, bueno, ten que ver con isto que decías ti, e Suso de Toro, que foi fundamental para facer isto e para dar tamén un paso nese libro que se chamou Home sen nome, igual que Almudena Grandes, non en todos os demais libros, sino aquel del Corazón helado, contaban isto. Eles contaban, os dous fixeron historia, os dous son novelistas, e os dous decían, a ver, a mí me falta o verdugo, e os libros son de 2006, 4, por aí. Suso de Toro conta que cando empezou a indagar isto en Santiago, non podía andar por Santiago, porque se encontraba con todos os seus colegas de instituto e tal, e vía seus pais, que sabía o que fixera. E era terrible aquel, é dicir, pasoulo fatal. Porque é fatal, efectivamente, porque digerir todo isto é moi complicado. Por eso os verdugos conseguiron tamén chegar hasta aquí, sin ser mencionados, ¿no? E logo unha cosa que eu creo que, bueno, por suposto, non dixen que non houbera resistencia, dixen que a matanza de xullo e agosto non estaba correlacionada coa resistencia, non sempre. Ferrol sí, claro, pero ni siquiera os mataron daquela. Aos 26 suboficiales e soldados matáronos o día seguinte de Nadal do 36, cando Madrid non caeu. Claro que houve unha resistencia moi potente, e máis, imaginadevos que pouco apoio tiñan os golpistas para ter que matar a tanta xente, e que pouco apoio tiñan os golpistas para que o antifascismo fora capaz de estar no monte desde o ano 36 ata o ano 53. E canto apoio tiña esa xente? Esa é a parte que ten que ver tamén con que os verdugos eran poucos, ¿no? E acabo, porque a verdade que me suxerides moitas cousas moi interesantes. En 1936, en xullo do 36, no Parlamento do Estado había 27 partidos. 27. Non Frente Popular e Frente Nacional. 27 partidos diferentes, que se presentaran en 4 coalicións diferentes. Nos quedamos con Frente Popular, que era unha coalición. Pero se vos pregunto, como lle pregunto aos meus alumnos, cantos ministros socialistas había no goberno de 1936, en xullo? Ningún. Só gobernaban os republicanos, porque o acordo de goberno implicaba que os socialistas, non digamos os comunistas, que tiñan 2 diputados e conseguiron 14 entre 375, gracias ás alianzas, non significaba nada. 27 partidos.
O sea, era unha sociedade plural, complexa, diversa, donde por un matiz facías un partido. Non, os partidos viñan de atrás. Había un partido federal que tiña diputados de Madrid, que viña do século XIX. Había radicais socialistas, Unión Republicana, xa se xuntaran, en fin, había 27 partidos, vale? Como consigues que 27 partidos se convirtan en 2 bandos? Eso foi o que fixeron. Non hai nada máis delimitador que a guerra, e non hai nada máis radicalmente delimitador que a matanza. Eso foi o que fixeron. E ollo, o fixeron os golpistas. A República nunca tuvo unha política de matanza. Digo que cando vos digan no, que do outro lado tamén mataron, sí, pero non matou a República. Efectivamente, había sectores. Para empezar, o Estado caeu, non había Estado, non? E había non doble, sino triple poder na zona republicana. E claro que houve paracuellos, e mataron 30 seminaristas en Barbastro, e houve un montón de matanzas, pero non as cometeu o goberno da República. Se puderon cometer precisamente porque alguén destrozou o goberno da República, que é unha cousa distinta. A ver, algunha reflexión, opinión, pregunta? Xulio. A ver, dúas cousas. Pareceu-me entender, falaras nun momento dado, de que porque en Villalba, na zona da Terra Chá, non houbera matanza, a diferencia de outros lados. Eu teño curiosidade por saber esa razón. Esa é unha. Outra, quen creou e armou o fascismo? Eu entendo que foi o poder económico, a burguesía, quen se dotou de ese instrumento para, como ferramenta, digamos, para conquerir os privilexios que tuvo sempre e que tal vez nun momento dado puido haberlos amenazados. E neso ainda estaríamos hoxe. Por que sigue aí o fascismo? Quen non apoia? Quen está detrás? Porque se hai algo detrás, se o que eu maquino ten xeito, xeixo tens, non? A min ten, que é algo detrás, a hora de repartir as responsabilidades no senso de dos verdugos. Hasta logo, Xulio. Xa me despistei un pouco. Ai, perdón. A hora de repartir as responsabilidades. Claro, dos verdugos, é que aí non hai verdugos, todo é eses militares ou ese tal, e detrás non hai verdugos. Quen creou esa ferramenta non é un verdugo? Pareceme que deixo aí e a ver que os parece. Sí, son unhas preguntas realmente importantes, ¿no? Como todas as demais que se foron facendo. E ademais eu creo que dan na chave, xa decía antes que o importante son as preguntas, ¿no? As respostas ás veces son complicadas, pero se somos capaces de facer a pregunta, podemos non estar de acordo na resposta, pero hai un diálogo, ¿no? Non só en Vilalba, en Chantada tampouco mataron a ninguén, pero é que cando lle dirixín a Ricardo Gurriarán a tese sobre a Universidade de Santiago, un día me chama por teléfono e dime: a ver, en Granada mataron o rector, que va a ser galego, en Zaragoza mataron o rector, creo recordar, xa non me acordo que mataron o rector, en Oviedo mataron o rector, en Salamanca morreu dun patatús Unamuno, e en Santiago non. E eu dixenlle: mira, e que crees que significa eso? Home, pois non sei, terás que decirlo, terás que explicarlo, terás que buscar que significa. Bueno, pois o que acabou atopando é que significaba, igual que en Chantada, igual que en Vilalba, que a capacidade da sociedade para protexerse da barbarie funcionou bastante ben. Entón, en Santiago
Tuveron que cambiar 3 veces o rector, porque non lles valía ningún. Ao final toparon o que lles valeu, pero en 4 meses cambiaron 3 veces o rector. Pedían informes de profesores para pasar pola picota. Curiosamente, todos os informes eran dos profesores que non estaban. Un que estaba de congreso en Suecia, outro que estaba en Madrid, o fillo, había ali xente moi importante, o fillo de Giral, o único que tuvo un pouco estuvo a punto de ser cepillado foi Parga Pondal, que marchou para a casa e dormiu toda a guerra cunha luger debaixo da almofada en Laxe, non? Pero non mataron a ninguén. Bueno, e iso que significado ten? Non lle deamos unha resposta, porque a resposta vai ser a dos verdugos, non vai ser a nosa, non vai ser a da historia, non vai ser a do coñecemento. En Vilalba de Chantada pasaron cousas parecidas. Na Devesa non mataron a ninguén. Houve palizas, pero na miña parroquia non mataron a ninguén. E todos conocemos todas as historias de por qué. E serán verdade ou será mentira, pero o certo é que ali se conseguiu que non mataran a ninguén. Eso é malo? Non. E isto enlazo coa outra pregunta. Quen armou o fascismo? Esta é unha pregunta moi importante. É unha pregunta do pasado e unha pregunta do presente. E se non atinamos, o do presente podemos discutilo, o do pasado sabémolo, porque temos perspectiva. E vouche dicir unha cousa. A explicación que me das ti é unha explicación canónica. E é exactamente a mesma que me deu en casa da familia Bustelo, cando estaba intentando convencelos de facer ese libro das irmás. Sabes quen? Quindelán. Quindelán, o fillo de Quindelán, que tamén foi do PC. Seu pai foi un general golpista, pero el foi do PC, vale? Pois me deu exactamente a mesma resposta que me acabo de dar ti, porque é unha resposta, digamos, de libro, efectivamente, unha resposta canónica, pero non nos vale. A mí me resbala a resposta de Ismael Saz, que é un colega da Universidade de Zaragoza, perdón, de Valencia, que di: o fascismo en España era tan débil, había tan poucos falanxistas, tan poucos, en xullo do 36, que necesitaron 40 anos, perdón, 3 anos de guerra para impor o fascismo. Que é o que explica Javier Rodrigo, outro colega que procede de Zaragoza e está en Barcelona, que é discípulo de Julián, que explica como os italianos facían fascistas en España, porque non había. Eran señoritos, como José Antonio. E eran poucos. Houbo moitos en agosto, houbo máis en setembro, pero eu estou falando de xullo do 36. En xullo do 36 todos os falanxistas de Santiago estaban na cadea, porque se dedicaban a cortarlle a cara con cuchillas aos da FUR, que eran os predominantes. Era decir, eran os escuadristas, señoritos, e os tiñan metidos a todos na cadea. Só deixaban ir as mulleres falanxistas, e había unha delas que, por certo, era a mãe de Pilar Cernuda, que decía o comisario de Santiago que había que ter moito cuidado con ela porque levaba a pistola nas catiuscas cando iba a ver aos compañeros. Pero ni siquiera lle daban importancia, porque non podían imaginar. Quen podía imaginar? Era inimaginable. A xente que estaba na cadea en agosto do 36 pensaba que sería como no 34, e outros pensaban que sería como no 30, e outros pensaban que sería como no 17, que xa houbera folgas revolucionarias, pero que non mataran a ninguén, non sacaban a xente para matala, era outro contexto. E incluso temos a un señor que se chama Stefan Zweig, que moitos coñeceredes, que explica como entra o fascismo, que cando se marcha para América, para en Vigo, e en este libro tan conocido del mundo de ayer conta, dice: bueno, dixéronnos cando salimos de Londres que non íbamos a parar en España porque están en guerra, pero paramos en Vigo, que é un sitio moi bonito e tal, e estou sentado diante do concello e de pronto, e responde exactamente a tua pregunta, entra un montón de rapaces e salen todos vestidos de fascistas. E eu isto xa o vin, isto vino en Venecia cando empezou o fascismo. Claro, pero en Venecia era un proceso político no ano 22, aquí era un proceso militar. E efectivamente, son os militares que dan o golpe os que acaban construindo unha cousa ou a outra. Nunca recuperaron a monarquía, por exemplo. Recuperáronnola a nós. Pero a monarquía que caeu no 31 non se recuperou ata que morreu Franco. Non. Aquel mundo era moi distinto de hoxe.
as explicacións que construímos non sempre nos sirven. E eu insisto en que os responsables daquelo foron fundamentalmente os militares que deron o golpe. Os gregos explicaban moi ben a caixa de Pandora. Eles abriron unha caixa e da caixa saliu de todo. Os que dan o golpe, si repasades, pode ver na rede as instruccións de Mola, o día 1º de xullo, cando faltan 18 días, Mola fai unhas instruccións e di: non podemos dar marcha atrás, pero isto está fatal, porque estábamos intentando que dous grupos contrarios se enfrentasen. El non o di, pero sabémoslo nós, como ocurrirá en Italia, como ocurrirá en Alemania, como ocurrirá en Austria, e non o conseguimos, a pesar, digamos, de que hai unha forza patriótica que está disposta a botarnos unha man, que era Falanxe. Pero non hai tal enfrentamento, que é o relato que temos hoxe. Na vosa casa non vos dixeron sempre aquelo de estaba para ser, xa se vía vir, aquilo non tiña remedio. Todo eso, si queredes decirlo de outra forma, son memorias implantadas polo Nodo, na Enciclopedia Álvarez. Non ten nada que ver co que pasou. Había 27 partidos e Falanxe non estaba no Parlamento, e o xefe da oposición non se chamaba Calvo Sotelo, que tiña 22 diputados, e era un tipo que berraba moito, pero tiña 22 diputados de 375, que digamos era o que estaba máis a favor dunha dictadura militar. E logo había 14 que eran monárquicos e había 8 carlistas tradicionalistas e nada máis. O xefe da oposición se chamaba Gil Robles, e por si non o sabedes, Gil Robles foi un dos defensores dos presos de ETA no xuicio de Burgos. Átame esa mosca polo rabo. É bastante máis complicado, e Gil Robles tuvo que marchar porque ainda que quixo colaborar sabía que non podía facelo. Hai unha sustitución absoluta, e falabas da empresa. Sempre falamos de que no franquismo non había liberdade, pero que tampouco había liberdade empresarial, tampouco, é dicir, para abrir unha empresa había que ter a recomendación. Se vais ao arquivo da Coruña, veredes todas as recomendacións que hai para poder abrir empresas, e así foi hasta o ano 51. E de feito, unha parte importante, bueno, ves que as familias fixeron como puideron, pois os Masó, os Pastor, sustituíron. Sempre había un irmão, como isto que contaba desde Tito Cuervo, ¿no? Había un que era culto e outro que era como era, ¿no? Entón, bueno, pues, na familia pues, poñían a outro que fora máis para os novos, ¿no? E o que era galeguista, o republicano, o masón, que eran casi todos, pues, apartaban. E así foron resistindo, algúns, outros nin eso. Non, claro, e en este momento, quen arma o fascismo? Sí, eu estou de acordo contigo, o capital. Pero que capital? O tecnolóxico. Aí hai estamos asistindo a unha gran disputa sobre o capital sobre a tecnoloxía, sobre o uso da inteligencia artificial, sobre quen vai dominar esas ferramentas, se van a estar controladas ou non, se vai ser Elon Musk ou van ser outros. Aí está o fascismo, evidentemente, pero é un fascismo distinto, creo eu, ¿no? Digamos, o capital aproveitase, pero tamén había capital en Estados Unidos e había capital en Inglaterra, e un tipo de dereitas machista, colonialista como Churchill combatiron o fascismo. Sempre todo máis complicado. Carlos. Un matiz pequeniño de nada. Estando olvidado cando se presentáramos no medio de olvidado, presentar salir, e aos sitios moi moderado. Pero ele levar a sorpresa de que 2 ou 3 persoas falaran de vítimas familiares deles. Que hai vítimas, de verdade. Que pasa? Que moitas vítimas están sin registrar. Centros, deles. E que se tiene? Libros de registros, tirados ao mar no caso da Mariña, entregados en muñecas, feito desaparecer de mil e unha forma, por barrancas, por exceso. E a parte Vilalba, o que houve moito castigo despois a posterior. Claro. Moi claro. É dicir, que en Vilalba, por exemplo, houve comercios determinados, non nos esquezamos que en Vilalba, ainda que non era Viveiro ni Ribadeo, e non houve, sobre todo, resistencia armada, que houve Ribadeo en Viveiro, eso foi claro, para acusar de rebelión militar a todos os que pidieron de Carlos Sáenz.
ou tuveron nese momento, pasaron na mão, e había os únicos, claro, os elementos dos puntos de guerra os que non collen, que son curiosamente mitad dos líderes, ou a xente, digamos, mellor colocado do goberno da República, axudantes de Marina e de que se axudados, líderes dos partidos socialistas, republicanos, etc. Eso nos pode pasar na mão. Son as víctimas dos paseos, principalmente, e presos dos antigos, caso de Gonzalo Vázquez Pozo, de crear el Ribeiro primeiro, que salvou el cuido estar en ese problema, seguro que carga, ¿no? Entonces, ¿qué pasa? Ao que iba con todo isto? Que os volvo a incidir no fanatismo. O fanatismo estaba tremendamente organizado, pero moitísimo. Na Valencia logo estaba organizadísimo. Unha cousa era que estuveran na cárcel logo unha cantidad de militares impresionantes. De feito, os que tomaron Ribeiro, mitad deles foron liberados un día antes, escasamente. Hai que darse conta outra cousa. Porque claro, cando o golpe da 8 de xusto, se falaba 8, veremos o sentido. O golpe realmente, a parte de África, nas grandes capitales en Madrid, eu me parecíame que se fora da casa o día 15 de xusto. E dixo a miña avó, voume que cosa para ver. A JSU completa, todos os partidos de esquerda se completan. E foi o 15. Que pasou? Aquí foi o 21 de Ribeiro, que creo, se non me equivoco, 23 ou 22 de Ribadeo, que logo veo aquel, ou a altura, ¿no? E aí houve resistencia. Aparte, aí había as estructuras partidarias, secretarias, moi ben, totalmente montadas. Casi todos os partidos de esquerdas, de centroesquerda e de dereitas tiñan representación. En ese momento as JAS, as Xuventudes da Ceda, meses antes desertan totalmente. Da perda das eleccións de Gilrobles, desertaron totalmente e entraron en Falange en masa. E aparte xa digo, tiñan consigna diaria de non vou contar máis porque son cosas inéditas, personajes moi importantes porque no momento de derrubo do sistema republicano na Mariña, en Lugo, os militares juzgaban, os militares non os aguantaron todo, pero aquel puxeron os falanxistas, sacando 4 comerciantes ou 4 personas de orden que decían que viña esa dirección da dictadura de Primo Rivero de sempre, ¿no? O sea, realmente que controlaba era falanxista. Xunto con Guardia Civil, esa Guardia Civil tiene un papel clave sobre toda a represión, porque éramos que sabían disparar, estaban armados, etc. E as Guardia Civil da Mariña, tanto de Ribadeo como de Ribeiro, que foron criminales, ¿no? E tamén con familias moi altas, ahora, son ministros por aí, que son de Ribeiro, de Ribadeo, da Mariña, de Ribeiro, que son netas de Guardia Civil, ¿no? Esa chega, se dixeran de que son netas, a cousa a cambiar, a pesar da morte diaria da xente daquela. Nunha palabra, que non pasa nada, sí. Eles tiñan o terror claro, sí, pero estaban organizadísimos. E a forma está que fixeron un Estado republicano e automáticamente isto converteuse na despensa absoluta dun exército golpista que foi tomar a Madrid, pero que iba, primeiro, porque non vamos a soldadetes, carne de cañón, pero ao mesmo tempo tamén carne animal para comer, conservas cantidad. Tal foi o papel dos conserveiros da Mariña nos primeiros envíos de provisións para a toma de Asturias, para a toma de Euskadi e para a toma de Madrid. Eso foi algo impresionante. Que pasou? Que a República tamén, creo, é moi longo explicar, hermanos, creo que pegou tamén un pouco de ingenio. Por un lado, dixo, pensando que, claro, que era un movimento máis silencioso, vamos de Chavica, San Estiroga, está en África, non pasa do Estreito, está pasada. E ao mesmo tempo, como un desleixo grande que sentimos. Os militares que están en Colonia, os que están aí todos, eran os altos cargos, evidentemente. Pero o golpe nunca daba os altos cargos, porque os altos cargos eran técnicas extender. Un coronel que pode ser un general e pode ser teniente general, pouco máis. Pero que pode ascender son os capitás, tenientes, ese xente. Entonces, eso influe moito. Pero organizados e armados, non había falanxista en Ribeiro Ribadeo, non tuviera todo menos en lugar así. Que viña de loco. E outro papel importante as mulleres de falanxe, que ao principio eran as mulleres da Ceda, que foron, porque ao principio estaban tan queimados os partidos de dereitas, claro,
foron 6 anos de república, pero en casos como final. A historia despois eu pasei, porque foi moi pouco. E o goberno da esquerda nada, dos meses, claro, o anterior, entre Vino Negro e o primer periodo, moi pouco. Entón, que pasaba? As mulleres, por exemplo, foron fundamentais, por qué? Porque mientras estábamos falangistas na cárcere, elas estaban fora. E eran que se corrían as noticias, as que levaban os presos as comidas, as que facían todo ese labor, e eran poucos sustitutos, moi poucos sustitutos, foron fundamentales, que non metemos nunca dentro do saco. Pero o falangismo, as mulleres tuvieron tanto peso específico como os homens, que andaban armados, os pistolos, soldados. Mira, bueno, non sei se alguén máis quere falar. Alguna palabra máis ou alguna pregunta que se queira plantear? Para ir pechando. Eu non teño presa, pero é para que non vos vayades marchando aburrido. Bueno, un pouco para completar en relación con isto que decías e algunhas outras cousas. A ver, eu insisto en que eu personalmente, moitas das cousas, eu cando empecé a explicar esta materia hai 20 anos, a explicaba dunha forma, e hoxe a explico de outra. E a maioría das cousas que creí que eran como eran, pois estou chegando á conclusión de que non eran. Entón, acusados de rebelión militar hai algúns, pero que non fai falta acusalos de rebelión militar. É dicir, a inmensa maioría da xente que mataron non a acusaron de rebelión militar. E máis, é que non nos deron acusar, non foron capaces, ni siquiera nos tribunales militares, de facelo. Podería contar varios casos. Claro, xustamente, o gran argumento do golpismo é poder decir que en aplicación do bando de guerra os mataron porque tiñan as armas na man. Pero esos son moi poucos. E máis, a moitos deles tardaron moito tempo en matalos. E é verdade, o que está aquí detrás, que ninguén me pregunta por él, aquel señor oscuro que non se ve, é o que deu o golpe na Coruña, é o coronel. Como vai dar un golpe un general? A non ser que seña un pirao como Franco que estaba en Canarias e que ninguén esperaba que fixera eso, porque efectivamente a República era moi forte. Era tan forte. O error fundamental que cometeu a República foi creer que era tan forte que, licenciando aos soldados, xa estaba. Disolveu o exército, confiando en que a xente non seguiría as órdenes. Pero claro, calquera relato de alguén que foi ao cuartel da Atocha na Coruña naqueles primeiros días, e temos varios mesmo da miña familia, o que che contan é que chegaban ali, o relato é: eu estaba na festa de Reinante e de pronto dicen, veñen por aí xa os soldados, vamos para a casa. Un mes despois me levan para a Coruña e que é o primeiro que vexo? Como fusilan a 5. Vale? A lógica da matanza tamén era esa, non? Isto viña a conto de que non facía falta ter as armas na man, pero os que tiñan as armas na man son os que permiten o relato da resistencia e o relato dos tribunales militares, non? A organización de Falanxe, eu insisto, hai un dato que é incontrovertible. Falanxe non tiña un solo diputado, non conseguira un solo diputado e iba en listas para sacar diputados. Non tiña un solo diputado en xullo do 36. Tuvera un diputado no seu momento que fora José Antonio e que o conseguira nunha lista de dereitas e de milagro. Aí hai un relato que tamén é o deles. A miña colega Aurora Artiaga, que é de Mondoñedo e se acaba de xubilar para desgracia da historia, porque espero, ou para virtude, porque espero que agora xubilada siga facendo cousas, que sabe e estudou moi ben como funcionou todo isto. Os propios, os que o fixeron, relataron o que fixeran. Pedro Salatas, podemos seguir dando todos os nomes que conocedes. As rúas de Lugo, todas as rúas de Lugo, eran aqueles falanxistas, que non eran ninguén o 1º de xullo do 36, pero que eran os cans necesarios do fascismo, eran os únicos fascistas que podían ser fascistas naquel momento. Pero o golpe non contou con eles, non estaban no golpe, efectivamente liberaron-nos das cárceles, pero o golpe foi, como tampouco contou coa Igrexa. A Igrexa tuvo que facer un enorme esforzo para entrar no golpe de Estado. O golpe era puramente militar e guiado por xente como esta. E, claro,
hai outro elemento que é fácil de entender. Unha vez que ti tomas a decisión de fusilar o teu superior, aparte de abrir unha caixa de Pandora, fixeche un pacto de sangue. Pero lles costa traballo fusilalos. A estes dous non os fusilan hasta o 7 de novembro. E iso ten un enorme significado. Por que o 7 de novembro? Porque xa vai acabar e non poden telos. O que comentas das HAP tamén está moito no relato. Mira, todo depende de como busquemos. Preparando unha exposición de aí do ano 16, atopamos un panfleto das HAP de Santiago, que según toda a literatura, e quen di que eles se pasaron a Falanxe antes da guerra? Eles? Home, porque eso durante a dictadura lles daba un montón de réditos. Todo o mundo quere ser o primeiro. Todo o mundo quere ter o mérito de estar onde había que estar no momento, de ser o home providencial que salvou a España. Pero non é verdade, non estaba. Ao revés, as HAP de Santiago fan un panfleto nas eleccións do 36 para explicar por que están en contra do golpe de Estado, que xa se intentara, como tú moi ben decías, facer antes. O problema é que o investimento de violencia, matar a toda esa xente, facelo como fixeron, é a única forma que teñen de impoñer no tempo do fascismo e de disciplinar. E os 35.000 falanxistas que había en España eran, digamos, os elementos fundamentales para facelo. E o fixeron. E claro, e logo todos chegaron a presidentes de Diputación, a presidentes de empresas, a ministros, eran moi poucos. E encima algúns morreron mal. Tito Cuervo era falanxista? Nin no relato. Sinto sí, pero xa se encarga o seu fillo de decirlo. Claro, eu que sei. Eu insisto en que o único que teño respecto do pasado é ignorancia. E un caleidoscopio que non somos capaces de ordenar para intentar entender o moito que nos engañaron primeiro, e unha vez que saibamos eso, intentar saber como foi que aconteceu e por qué, sobre todo por qué. Porque eso é que nos dá pistas sobre o futuro e sobre o que nos está pasando hoxe, que nos está pasando. Bueno, aquí o que mande, manda. Non, a ver, se hai alguna cuestión máis, alguna pregunta que se quera formular, e non sei se... Bueno, a ver, todo é posible. En ese sentido, sí. Pero xa volado eu, invitades a Xavier Buxeiro e vos contan todo isto na Mariña. Bueno, no ciclo no que estamos comenzando, pues evidentemente hai cousas ainda por programar, non? Hai algunhas que xa máis ou menos poden estar perfiladas, pero iremos programando ao longo tamén do exercicio, que ven. Perdona, tedes un programa? Non, ainda non. O sea, que vais programando... Sí, vamos un pouco en ese sentido. Pero bueno, xa o iremos dando a coñecer, eso non vos preocupedes por eso. Ben, eu agradecer en nome do Foro Social da Mariña pois a Lorenzo Fernández Prieto a súa intervención de hoxe, a súa deferencia e a súa cortesía por estar aquí con nosotros. Agardo tamén, e si, tamén vos agradece a vosa presencia, que a exposición que Lorenzo acaba de facer na charla de hoxe fora da vosa satisfacción, colmar as vosas expectativas. Quedan probablemente moitas preguntas no aire, pero eso sería abrir outro debate, non? Probablemente máis actualizado, e teremos ocasión de facelo. Nos retomamos a cuestión da segunda parte. A ver como... Claro, bueno, pois eso. Sí, hai unha cuestión que eso está plantexado, digamos, nas mesas de traballo do foro, sí que se falou desa cuestión, ou desa posibilidade. Ben, gracias de novo.